O presidente da Deputación da Coruña, Valentín González Formoso, visitou esta mañá as instalacións do IES Rosalía Mera, que foron recentemente adaptadas pola institución provincial para poder acoller a un total de 44 refuxiados da guerra de Ucraína. Na súa visita, o presidente provincial estivo acompañado polas deputadas de Benestar Social e Educación, Ana Lamas e Sandra González, respectivamente, e tamén da presidenta de Cruz Vermella na Coruña, Mercedes Casanova, entidade coa que se formalizará un convenio para que se faga cargo da xestión temporal deste espazo de acollida. Vimos a recoñecer in situ pois as obras de habilitación do local na residencia do Instituto da Deputación, Rosalía Mera, pois para acoller a varias familias de refugiados ucraínos que pois, vamos de alguma maneira a acoller con toda a ilusión do mundo e intentando tamén simplificar respecto ás administracións locais que están pendentes de como concretar ese acollemento en todo o longo ancho de Galicia, pois que teñan unha referencia na Deputación da Coruña na forma de facelo de forma ordeada, regulada, en coordinación co Estado, coa Cruz Roxa, a quen agradecemos a súa labor enorme neste campo, como noutros, e facelo tamén de unha maneira digna para as familias que van a ser acollidas, non? González Formoso explicou que a residencia estudiantil está dotada con todos os equipamentos necesarios para este proceso de acollida. Conta cun total de 22 habitacións con baño individual, con capacidade para 44 persoas, ofertándose tamén a cobertura de necesidades básicas, como son a alimentación, lavandería, mobiliario ou conexión a internet, entre outros servizos. A Deputación da Coruña xa conta con experiencias previas neste eido. Na década dos 90, durante o conflito dos Balcáns, colaborou tamén co Goberno Central nun programa de acollida de refuxiados bosnios.